Bos días a todos amigos dende o meu recuncho de Trevinca. Desde que lín por primeira vez a palabra de Olivia Canoura, sentín pola maestría no uso da lingua desta polifacética artista unha atracción especial, pois o seu manexo das situacións que describe nos seus textos é francamente magistral. Hoxe, a quenda deste espazo das madrugadas correspóndelle a Olivia. Porei voz ao seu relato que regálanos no número 18 da nosa revista Nós, a xente do redor. Titúlase Unha viaxe inesperada. Amelia era unha muller nova, aínda que adulta e centrada. Levaba unha vida todo normal que pode levar a alguén que, como ela, traballa para sobrevivir. Era unha muller doce, bastante falangueira e con un corazón que non lle cabía no peito. Con todo, había nela algo que ninguén sabía, algo que dende hai moitos anos a corroía por dentro, provocándolle unha dor que non era capaz de curar con nada. Xa o intentara, acudía á terapia, mais aquelo que lle ocorrera na infancia non se ía senón que realidade ameazaba coa súa cordura. Cada noite adormecíase recordando o feito terrible que sufrira e desexando poñerlle remedio dalgún xeito. As súas últimas palabras antes de sucumbir ao sono converteránse nun mantra. Oxalá nunca acontecese. Queridos amigos, continuade ca lectura deste delicioso relato que non vos deixará indiferentes. Grazas, Olivia.